Ben, pois, nada, moitísimas grazas á asesoría por ternos convidado. Nós somos unha escola moi pequena, unha escola do rural galego. Estamos en Taragoña, que é unha parroquia do Concello de Rianxo. E tamén recibimos nenos de outra parroquia, que é a parroquia do Araño. A nosa biblioteca é a única biblioteca que, digamos, a biblioteca pública que temos nestas parroquias, polo tanto damos servicio non só á nosa escola, senón a toda a comunidade escolar, tanto os nenos que despois, pois non somos un cole só de primaria, os nenos que van para secundaria, incluso as familias, non? É unha escola moi aberta, con unha filosofía moi de portas abertas, un pouco especial, non sei se alguén, coñece un pouco como é o noso cole, pero ten, unhas circunstancias un pouco especiais, non? E unha filosofía que nós chamamos de kilómetro cero, é dicer que a educación que se dá no noso centro ten moito que ver con ese concepto de kilómetro cero, e iso tamén repercute, digamos, no que é a nosa biblioteca e as actividades, todas as actividades que se fan dentro do noso centro. A nosa é unha historia longa, falaba agora, eu recordo a primeira... Nós estamos desde o 2008, estou vendo a vellos conocidos que estaban naquela época, nós estamos desde o 2008, que é a segunda convocatoria, non? E eu recordo, creo que aquela primeira vez que fomos a unha xornada como esta, hasta creo que fora en Sanxenxo, me parece, ou por aí, e xa empezábamos a escoitar falar da hora de ler, que era algo que moitos titores e moitas titoras, moito profesorado, tiña ese tempo, non, para a hora de ler, mas non era algo que tiñamos institucionalizado, digamos, ou normativizado dentro do que é o funcionamento do centro. Por eso eu quería empezar dicendo dúas cousas. En primeiro lugar, eu non son a persoa que debería estar aquí, debería estar a bibliotecaria escolar que durante todos estes anos programou e fixo este traballo, que foi Covadonga Rodríguez, ou se non pode estar, se non teria estado ela por cuestións persoais. Por eso, a perspectiva que eu vos quero dar un pouco é a perspectiva desde a dirección do centro, é dicir, como nos coordinamos todo isto e como nos construímos desde a filosofía de centro e desde a dirección de centro o que é a nosa hora de ler. Como vedes aí, nos levamos 15 anos coa hora de ler. E desde o primer momento até hoxe, sempre coa mesma estrutura, coas mesmas bases, co mesmo funcionamento, porque creo que, e isto é mérito da nosa coordinadora, tuvemos claro desde o principio que é o que queríamos facer. Queríamos ter unha hora de ler, que tivese un tempo determinado todos os días, que fose no mesmo espacio temporal, que fose no mismo, que se acostumase a facer no mismo espazo, digamos, para os rapaces, que era a súa aula, sempre a volta do recreo, 20 minutos, 30 minutos, a veces dilatamos un pouco o tempo hasta os 30 minutos, e tiña que ser universal, facelo todos os nenos e todo o profesorado. É dicir, non están os nenos co seu titor facendo hora de ler. Están os nenos co profesor que lle toca. Eu son o profe de música, se lles toca estar comigo, pois fan comigo hora de ler, se lles toca estar a profe de educación física, pois fan coa profe de educación física e tal. Cando terminan a hora de ler, se van para o auditorio comigo ou se van para o pabillón coa profe. É dicir, é un marco perfectamente establecido. Vedes o espacio natural dos nenos en diferentes épocas da nosa historia, no 2013, no 2017, no 2022, no 2019. Ese papel que vedes aí de boletín informativo da Biblioteca Brea Segade
pois era un pouco onde se marcaba a nosa, como íamos establecer o que era a hora de ler e o que non era a hora de ler. E esas caixas, esas gavetas, son unhas gavetas que van, aí hai 6, agora somos 7 unidades. Afortunadamente, despois de moita loita, o ano pasado conseguimos que nos mandasen un profesor de reforzo, e temos 7 unidades. Entón, esas gavetas son as gavetas onde temos os libros que escolle a titora ou que escollen os nenos, ou que no meu caso, por exemplo, sempre pido axuda bibliotecaria para escoller uns libros que poidan ser atractivos, os levan para as aulas e son uns libros de referencia. Non teñen por que ser os que vayan a utilizar os nenos, porque os nenos traen a veces libros de casa. É unha lectura voluntaria, é unha lectura que nos non avaliamos no sentido de facer comprensión lectora, non sei que, todas estas cousas, fichas e tal, para ver se o neno leu ou non leu. É algo que está establecido no centro. Os rapaces, cando chegan, collen o seu libro e, bueno, estas son fotos absolutamente, todas estas fotos que vedes son fotos espontáneas e calquera persoa que veña ao centro pode entrar en calquera aula e ve un ambiente similar ou parecido a este. Bueno, esa é a nosa primeira caixa que nos veu de asesoría coa hora de ler. Esa nena que está aí en primer término tiña 8 ou 9 anos, agora está en primeiro de bach. Bueno, é unha forma de ver a nosa tradición, non? Claro, para facer isto, nos tiñamos o diseño que fixo a nosa bibliotecaria escolar. Eu gustaríame, sei que teño pouco tempo e que teño que dedicalo a hora de ler, pero gustaríame como equipo directivo reivindicar a figura da bibliotecaria escolar ou do bibliotecario escolar. É dicir, a importancia que ten... A importancia que ten dentro do funcionamento do centro. E, ademais, é fundamental que a bibliotecaria escolar teña cada vez un maior nivel de especialización e cada vez unha maior dotación horaria, non? Todo isto require dun esforzo pola persoa que o fai, pero é tan valioso para o funcionamento do centro que, bueno, pódese ver perfectamente, pois, por exemplo, na programación xeral anual, non? Nos temos na programación xeral anual temos recollido obviamente o plan anual de lectura, as medidas a desenvolver mediante o plan lector, e aí queda registrado cando se fai a hora de ler, quen ten que facer a hora de ler, non temos que discutir nada cada ano de a ver como se fai, non, eso está recollido no noso plan xeral anual e quen ven ao centro sabe o que hai e o que ten que facer. Ao longo de todo o curso, bueno, puxen aí un entrecomillado de que é o que aparece no noso plan de lectura. Ao longo de todo o curso levarase a cabo a hora de ler, 20 minutos diarios de lectura, a volta do recreo, na que se implicará o conxunto do profesorado do centro. A quen lle toque está ali. Gustaríanos poder facer uns horarios un pouco adaptados para que, bueno, se poda seguir, bueno, porque a veces nos dicen seguir unha lectura, non sei que, bueno, todas estas cousas, pero sabedes como funcionan os centros, é casi imposible, temos que a profesor que lle toque, pois eu vou co meu libro, levo o meu libro na mochila, saco o meu libro, me poño a ler e comparto con eles, non? Por que facemos isto desde o centro? Por que para nós tan importante? Pois, obviamente, porque hai a hora de ler nos dá o fomento da lectura, danos unha serie de beneficios que son fundamentais, non? Non volos vou a ler porque, bueno, son un pouco de perogrullo, non? Desenvolve as habilidades cognitivas, emocionais, lingüísticas, fomenta a relaxación, o entretemento, axuda a mellorar o vocabulario, bueno, todas estas cousas que sabemos. Pero hai dúas cousas que a mí me parecen fundamentales e que a veces aos gobernos e a quen dirixe a educación se lle esquece, e é que a lectura educa. A lectura educa. O que fai verdadeiramente
O sea, a comprensión lectora é un beneficio que ven a través da lectura, da boa lectura, non das fichas de comprensión lectora. Entón, como a lectura educa, o principio fundamental de un centro escolar ten que ser o fomento da lectura. Sin a lectura, sin unha boa lectura e sin unha boa comprensión lectora, non podemos adquirir ningún tipo de coñecemento de carácter académico. E isto, dito por min, que levo toda a miña vida traballando e elaborando traballos e publicacións sobre tradición oral, pois creo que ten certo valor. Vale, o sea, bueno, este ano nos pusemos a intentar crear unha filosofía de centro, polo primeiro que nos plantexamos modificar era o proxecto lingüístico, non? E a través de aí, pois, acceder a todo o demais. E despois hai outra cousa importante, e é que a lectura é un acto de resistencia hoxe en día. É un acto de resistencia. Eu entendo os meus alumnos como alumnos resistentes. Por qué? Porque son alumnos dunha escola galega donde o 80% dos nenos falan galego, por exemplo. Ou o seu entorno é unha comunidade de montes. A nosa escola está no medio dunha comunidade de montes, donde todos os anos facemos plantacións de árbores para intentar recuperar a nosa paisaxe, que foi queimada, que foi, bueno, vos sabedes como está a paisaxe galega, ocupada por alcacias, por eucaliptos e demais. Somos unha escola resistente. Por lo tanto, para min a lectura é un acto de resistencia. Pero a hora de ler, tamén, e isto me parece moi importante, creo que o máis importante que podo decir desde o punto de vista dun director, é que a hora de ler fai escola. Fai escola. É dicir, eu teño que discutir moitas veces se vamos a facer unha cousa, vamos a facer outra, vamos non sei que. Non, a hora de ler non a discuto, xa está aí. É algo que é común a todo o centro, forma parte da nosa idiosincrasia. Hai nenos desde fai 15 anos que todos os anos tuveron diariamente unha hora de ler, o sea, 20 minutos de ler en Rianxo. É unha actividade simultánea de todo o centro. Costa moitísimo crear este tipo de actividades simultáneas. Se algunha vez, se sodes directores ou se algunha vez sodes directores e directoras, veredes o que costa conseguir que todo o profesorado participe nunha mesma actividade sin ter que andar discutindo yo vou ir a esta obra de teatro, vou ir a esta, ou vou ir a esta excursión, ou vou facer isto, vou ter plans que sexan comuns para todo o centro. E iso é importantísimo. Crear comunidade. Realízase nun tempo recollido no horario escolar. O noso, a hora de ler, está no noso horario. Está aprobado polo Consello Escolar, está aprobado pola inspección, está aprobado no noso DOC, está aprobado, é dicir, unha hora máis dentro do noso horario escolar. E isto desde fai 15 anos. A mellor agora, coas instruccións novas que viñeron da hora de ler, pois resulta máis doado. Fai 15 anos non era tan doado conseguir colocar este segmento do horario dos nenos donde a pregunta era, bueno, e aí, que van a estudar? Aí non van a estudar nada, aí van ler. E para eso hai que ter claro ese principio de que ler educa. Vale? Que a mí, bueno, me parece moi importante. Ocupa todo o período lectivo. O sea, non temos unha época de hora de ler, unha época de vamos a, non sei, non. Desde principio de curso hasta final de curso existe a hora de ler. Igual que existe unha hora semanal para a música, igual que existen 2 horas semanais para a educación física, existe unha hora para lo que sea. Bueno, pois temos ese período lectivo. É unha actividade de longa tradición, que iso é moi importante. Para os centros é moi importante porque forma parte do seu ADN ter actividades que sexan prolongadas no tempo. Porque iso non se identifica como centro. Iso non se identifica, non? Todo ese tipo de cousas. A nosa biblioteca, a biblioteca BBS, a biblioteca Breas Egade, a nos nos singulariza
no panorama galego de escolas, que é importante. Eu, cando poño en internet CEP Xosé María Brea Segade, ou me salen cabras, porque temos cabras, burros, animais ali no centro, ou me sale a Biblioteca BBS. Son dous elementos que son fundamentais para nós, non? É unha actividade flexible e variada. A ver, o lugar acostumado para facer a hora de ler é sempre a aula de cada neno, non? Pero a veces nos apetece facer unha lectura colectiva, por exemplo, de Rosalía, donde os nenos voluntariamente escollen un poema para ler. Bueno, pois é un momento para xuntarnos todos tamén, se queremos, na biblioteca e ler, polo placer de ler e de escoitar, porque ler tamén é escoitar a alguén que lee, non? Ou hai uns nenos que nos dicen, mira, eu quero contarlle aos de primeiro, quero contarlles este conto. E entón, eses nenos de sexto se van a primeiro e contan ese conto. E lle contan ese conto aos nenos de primeiro. Bueno, ese tipo de actividades, ese tipo de flexibilidade, a nós nos parece, bueno, importante, interesante, e a veces lle damos ese pequeno cambio de lugar, digamos, non? Ou nos vamos a ler, por exemplo, o Sardín. Temos un Sardín de árbores frondosas maravilloso, e entonces os rapaces, en vez de estar lendo dentro do centro, pois están lendo no Sardín. Ou, por exemplo, no meu caso, que me gusta moito andar polo medio da comunidade, xa digo, temos un terreno protegido para os rapaces grande, unha parcela moi grande de terreo, arredor do noso cole, entón, me levo os nenos ao monte e lemos no monte. Do mesmo xeito que consideramos que nós non temos un espacio físico para a nosa biblioteca, que o temos e é excepcional, é unha biblioteca preciosa, fermosísima, pero a biblioteca non é ese espacio. A biblioteca é onde haxa un neno lendo, en calquer lugar onde haxa un neno lendo, non? De feito, na imaxe do principio, víades que estaban debaixo dunha árbore, bueno, pois aí, non? E despois unha actividade unanimemente aceptada. O sea, nunca tivemos ningún tipo de debate, ninguén debateu si era tempo, porque os nenos en ese momento están lendo un cómic ou están lendo unha lectura que consideramos que tiene, como se di, a etiqueta verde e debería ter a etiqueta vermella. Pois non nos plantexamos iso. Cada neno colle o libro que quere ler e tampouco plantexaron as familias, que a veces, bueno, pois poden ser reticentes, non? Porque se está ocupando ese espacio que debería ocupar o espacio de unha materia. Pois non, se lle quitou 5 minutos ou uns minutos a cada unha e adaptamos aí ese tempo. Ben, a hora de ler para nós é un contentor de experiencias. É dicir, na hora de ler nós conseguimos durante 15 anos experiencias absolutamente extraordinarias de compartir, e xa acabo porque teño aí un con destes down que me está presionando. A hora de ler para nós é un contentor de experiencias. É dicir, os que somos moi veteranos, os que xa levamos moito tempo no cole, eu levo 20 anos no cole e me quedan 3 ou 4 de profe nese cole, e en todos os coles, espero, se non cambian as normativas aquí a nada, pois podemos contar 20.000 anécdotas sobre o que é a hora de ler para nós. Eu sei que vos van que ides ver moitas actividades, moitas experiencias, cada experiencia singular. O sea, probade, facédeo, consolidade o no voso cole, loitade por esa hora de ler, porque de verdade que é unha experiencia única. Xa termino, estive moi maliño esta semana, tuve que ir ao cole moi afectado por temas de gripe e demais, bueno, con toda a familia. O xoves estaba
moi feito polvo, de feito estive a piques de chamar para decir, mira, es que non podo ir a ningún sitio. Pero bueno, tiña unha cadena de acontecimientos este fin de semana que non podía deixalos. Foi alucinante, o sea, non poder máis co barullo que había no cole de os nenos no patio subindo polas escaleiras, aquelo era bueno, o que son as subidas ás aulas e non sei que, e tal, e de repente 5 segundos que suben, todo o mundo en silencio. E non é un silencio provocado polos profesores. Non somos profesores, non é o estilo do noso cole, non é un estilo de aquí todo o mundo callado, non? Todo o contrario, cando hai as aulas, escoitase movimento, escoitase falar, escoitase... Pero que nese momento a xente estaba concentrada en ler. E estaba concentrada en disfrutar de un momento para a lectura. Neste sociedade na que vivimos, na miña opinión, xa de maestro veterano, a lectura é un luxo. Ver os nenos lendo e vendo os nenos disfrutando da lectura é un luxo para un profesor ou para unha profesora. Moitas grazas. Sí, xa o poñen agora. Imos pasar agora con David González Couso, do IES Indalecio Pérez Tizón. A presentación completa de José Luis subiremosla dentro de uns días, como todas as presentacións de todas as xornadas, os que xa tedes experiencia, a Rede B no blog de bibliotecas escolares, na parte superior hai unha pestana chiquitiña que pon Rede B, pois aí clicades aí dentro de uns días e estará a presentación para que podades ver todo ese contedor de experiencias do que falaba Xosé Luis, pero que pola premura do tempo. Entonces agora pasamos con David, que nos vai a dar a perspectiva dun Instituto de Educación Secundaria. Bueno, bo día a todos e a todas. Necesito que me poñan o PDF. A presentación de David, do IES Indalecio Pérez Tizón. Xa está, David. Creo que está, non? No, esta é a páxina, o PDF. A páxina, o PDF. Vale, a páxina vémola ao final como resumo. Vale. Bueno, en realidade, agradezo, por suposto, a bibliotecas escolares e a quen organiza que contaran conmigo. Entendo, e como xa veredes, como simple teloneiro entre Do Pico e Monse, porque as súas exposicións e experiencias son moito máis vivas, seguramente, que a miña. A miña intervención, que vou ler por aquelo de favorecer a escoita activa, que tamén é un principio importante, ten dúas pequenas partes, espero non ocupar moito tempo nin cansar. Unha é unha pequena reflexión sobre o que é a hora de ler, pero o que é tamén a lectura, e a lectura en secundaria, como eu a entendo, como entendo o meu equipo de biblioteca, na curta experiencia que teño nese eido. É o meu segundo ano como coordinador de biblioteca, polo tanto, todo o que vou decir é unha proba, un experimento ou como lle queiramos chamar. E a continuación, expoñerei a proposta que veredes que é moi sinxela e que titulei Deixarse ler, por aquelo de abandonarse un pouco ese prazer da lectura, de ver a un neno lendo, de vernos a nos lendo tamén e disfrutando dese silencio que a veces é tan necesario nos centros. Bueno, cando denominamos hora de ler a unha actividade que conta cunha extensa tradición, bueno, isto creo que parte, se non lembro mal, do ano 2007, cando xa nesas primeiros decretos da legislación se falaba da necesidade dunha lectura silenciosa sostida. Creo que non hai un sintagma que mellorase ese desde aquel ano todavía. Digo, unha gran tradición. Na práctica escolar debemos entender que se trata, en realidade, de dúas necesidades que demanda o noso sistema. O tempo, a hora, e a lectura, o tempo de lectura. Compre detérmonos, e aquí vai a reflexión, no verdadeiro sentido do verbo ler, que, como se sabe, procede do verbo latino lego, pero que conta con varios significados, que é o que me interesa destacar. O primeiro é recoller. Esta primeira acepción relaciónase, como a orixe da nosa escrita, coa actividade agrícola. Colleitamos o que antes tiñamos sementado. O segundo significado dese verbo é tecer.
porque todo texto é un tecido, e na súa orixe o tecido era elaborado con fíos de liño, e por iso chamamos liñas o mecanismo que nos permite desenlear unha trama. Tamén significa lego navegar. Despregar as velas é unha acepción máis dese légere latino que nos invita á exploración. E por último, o cuarto significado, seleccionar. Ler é tamén un xeito de valorar, de ter un criterio. A palabra lector, lectora, proporciona derivados como elector ou electora, isto é, capaz de elixir, de ter un criterio. Cando lemos, polo tanto, colleitamos, enfiamos, exploramos e eliximos. Eu creo que investir tempo nesto, paga a pena. Dende a Biblioteca Escolar, que é un lugar de mediación lectora, temos a oportunidade de fornecer de espazos e recursos ao alumnado que haberá de explorar na busca do seu criterio propio e do tan valorado espírito crítico. Conseguir no mundo de hoxe que un adolescente deteña o seu dinamismo para sucar un bo feixe de liñas, como sabemos, podemos intuir, non é unha tarefa doada. Consideramos, para a proposta que tentamos levar adiante no noso centro, que só se pode lograr se entendemos ben que se trata dun labor de equipo. O espírito colaborador debe de constituir o eixo de toda a actividade que se faga dende a biblioteca. Ese mesmo espírito deben percibir todos os estudantes que se acheguen a ela. Por parte do alumnado, este xeito colectivo está en xeral ben asumido. Ás veces presenta máis dificultades a coordinación cos docentes. Por iso hai que partir de que o tempo de lectura, como decía do Pico, non é un tempo perdido, nin sequera un tempo dedicado a algo alleo a calquera materia. Para todas elas, para todas as materias, a comprensión lectora é unha cuestión de especial relevancia, imprescindible. Unha hora semanal posta en exclusividade ao servicio do texto é unha invitación a descubrir ese tecido de historias, información e emocións que proporciona a lectura. É tamén un bo complemento para que o alumnado adquira ferramentas de comprensión e de expresión nas distintas materias. A proposta que consideramos no equipo de biblioteca é unha reacción ás eivas que fomos detectando nos hábitos precedentes. É unha aposta por unha dinámica sinxela, como a mí me gusta decir, de andar por clase, pero que cumpra co seu obxectivo, que é lograr unha lectura eficaz. E para isto, ademais de pensar nun método, debemos ter no horizonte tamén un resultado, como explicarei. Isto é o que nós, de xeito reflexivo e conxunto, consideramos. En primeiro lugar, a elaboración do calendario. Optamos por seleccionar a hora semanal comenzando polos luns, de maneira que o 13 de outubro comezamos a primeira hora, o seguinte luns, 20 de outubro, a hora de ler será a segunda e así sucesivamente ata esgotar as horas do luns, pasar os martes, os mércoles e os venres, que ademais cadra bastante ben porque a última hora sería o venres 12 de xuño, co cual cubrimos a semana como se fose o ano. O noso obxectivo con este calendario é evitar que se vexa sempre implicado o mesmo docente na hora de ler, tendo sempre en conta, aínda que algunha repetición fose posible, que non é unha hora que se perda, senón que se gaña, entendemos. Así, desbotando períodos non lectivos, chegaremos, como digo, ao 12 de xuño e a primeira hora dese día rematará o curso lector. En segundo lugar, a nosa metodoloxía para o tempo de lectura, esta é a infografía que lles pasamos ao claustro e ao alumnado, consideramos que é prescindible ter un plan e debater en equipo unha selección de lecturas que, como toda planificación, sabemos que se pode ir modificando e así debe ser. Gústame moito algo que di Irene Vallejo nese manifesto pola lectura de 2020 con respecto a isto, que o hábito lector non nos hace necesariamente mejores personas, pero nos enseña a observar con el ojo de la mente la amplitud del mundo. Este sería ese grande obxectivo.
Nos mundos de ficción, continúa Irene Vallejo, nos encontramos, nos entendemos e aprendemos a colaborar. E iso é o que consideramos que é o tempo de lectura e as mañás de clase en xeral. Para a escolla de lecturas, o equipo prepara unha mochila, a mochila da hora de ler, para levar á aula cun abano de lecturas de diversos formatos e contidos. Esta selección pode ser froito da consulta directa ás preferencias do alumnado, como a veces facemos con enquisas ou preguntas directas, porque temos pouco alumnado na clase e iso favorece o trato directo co alumnado. Tamén o alumnado pode traer o seu propio libro, que non ten por que ser un libro que vai a ler do principio a final, pode ser un texto, un relato, un poema, calquera fragmento, unha noticia, un pequeno artigo de opinión. Un texto propio, pero debemos ter en conta que as lecturas deben cumplir 3 criterios. E nesto estamos a nosa labor como equipo de coordinación de biblioteca. A calidade literaria, é dicir, tanto na lingua como na riqueza de contidos, sexa no idioma que sexa o que se lea, o valor transformador desa lectura, cuestionar valores sociais, é dicir, invitar á reflexión, non? A elexir, que era un dos significados do verbo ler, e que sexa, claro, como non, atractivo para o lectorado, no que aí tamén hai que educar e guiar os primeiros nós, que temos que escoller, buscar, preguntar, non? E a veces probar con lecturas. Unha visita á biblioteca, nalgún momento previo, o día antes, nunha hora de titoría, nun recreo, pode axudar o alumnado a escoller algún texto atractivo. Cal é a nosa función como equipo? Bueno, pois a nosa función, en primeiro lugar, é proporcionar un espazo específico, non? Aí onde poñemos a hora de ler, bueno, saquei unha foto á última repisa que está para o Día dos Dereitos da Infancia, e aí seleccionamos varios libros que teñen que ver, nese caso, con esa conmemoración, non? Vedes que poño aí as dúas conmemoracións que levamos feitas, o mes das escritoras e o 20N, o Día Universal da Infancia, e a final de novembro será tamén contra a violencia de xénero, e procuramos que esas actividades ou esas lecturas que seleccionamos vayan acompañadas dunha pequena explicación que poñemos nese paneliño que ampliei aí donde sae da estantería, e que teñan algunha relación con eses obxectivos que perseguimos da Axenda 2030, que moito me temo que en algún caso vai ser a Axenda 2070, porque non sei se seremos capaces de avanzar demasiado niso. Pero bueno, neso estamos. Neste espazo, como digo, de xeito dinámico, iremos elixindo libros tanto de ficción como de non ficción, que teñan relación coas diferentes conmemoracións propostas no calendario escolar, na orde de calendario escolar. Alí colocamos tamén unha breve explicación sobre as datas en cuestión, porque a veces faltanos esa información. Como digo, o que faremos este curso será novembro, Infancia e Violencia de Xénero, decembro, Persoas con Discapacidade, xaneiro, o mes da paz, febreiro para Rosalía de Castro, marzo, mes da muller, abril, mes do libro, e maio, acoso escolar, e, por suposto, todo o mes dedicado ás letras galegas. Unha cousa por mes consideramos que é suficiente. Cada semana enviamos un correo ao claustro indicando as suxestións e propostas que o equipo decidimos na semana previa, que temos, como está contemplado no horario e presentado en Consello Escolar, os martes a terceira hora. En cada aula, na mochila correspondente, cun libro por alumno e por alumna, incluímos unha ficha para que a hora de ler sea un aporte a unha reflexión por parte do alumnado. Nesta ficha, que é un modelo, pero pode ser unha folla en branco, pode ser un caderno, pode ser o que cada un queira, non? Nos aportamos aí porque a veces non saben que poñer. Entón, nesta ficha, unha vez ao mes, para procurar ter 5 ou 6 fichas por alumno ao rematar o curso, van anotando aquelas citas, aquelas palabras, aquela aprendizaxe que a veces é unha liña e media, non? Que sacan deses textos ou dese itinerario lector que se foi marcando ou que lle fomos marcando ao longo do curso ou do trimestre. Insistimos en que estas lecturas poden ser fragmentarias, non teñen por que ser libros completos, e deberíamos ter do alumnado de cada grupo de primeiro e segundo de ESO 5 fichas ao rematar o curso.
Este non sería o resultado, este sería un material de traballo, non? Que pode utilizar o profesor que lle toque ou a profesora que lle toque nesa hora. O resultado é un traballo a longo prazo e é un traballo que ten miras a que o alumnado continúe con esta dinámica nos cursos que virán. A pretensión, por tanto, é obter un resultado no que as alumnas e alumnos poidan ver reflectido, porque é importante que vexan resultados do seu traballo, as recomendacións e citas anotadas, coa fin de elaborar a axenda escolar do curso que ven, na aula de polos creativos, coas frases que estes rapaces foron, ou reflexións, foron seleccionando desas lecturas que fixeron. Polo tanto, será unha axenda tamén de experiencias. Pareceunos que é unha maneira de que vexan a utilidade, a importancia e a súa propia aportación á colectividade das lecturas realizadas. Bueno, como quedan uns minutiños, pois, bueno, comento un pouco algúns libros que puxen aquí, libros para eles, e todo o que para eles, por suposto, e para nós tamén. Bueno, a bibliografía é extensa, e seguro que conocedes moitos máis títulos dos que coñezo eu, dos que poño aquí, pero pareceume bonito incluir libros ou sobre a lectura dos que eles poidan tamén extraer algunha aprendizaxe, non? O de Fran Alonso pareceme unha delicia para os nenos máis pequenos, o de Emilio Lledó, Necesidade da literatura, pois é un discurso que representa moi ben esa ilustración da cuberta, non? La vida imaginada, que xa nos dan mensaxes dende o propio título, o de Enma Pedreira, Os libros que hai en min, que ademais levei unha alegría porque está na bolsa de relatores, o Manifesto pola lectura ao que facía referencia, e un libro precioso para os rapaces que gustan da escritura tamén, que se titula Quero escribir literatura, que publicou a Ira das Letras, non? E logo, pois, para nós, para os que temos curiosidades, pois, por ler reflexión sobre a lectura e por buscar nos libros actividades e metodoloxías, porque eu nunca fixen nada que non estuvera antes escrito nun libro, polo tanto, o de ler Contra la nada e la belleza de la lectura son lecturas para disfrutar, non? O de animación a la lectura, despertar el placer por la lectura, son libros que conteñen moitas actividades e moi realistas para poder practicar na aula, e ademais conteñen unha bibliografía tamén moi interesante, que amplía todo isto que digo, pero vamos, con creces. O que acaba de salir, estou examinando porque trae uns materiais moi interesantes, saliu esta semana, é o de Paloma Jover, Aprender a formar lectores e lectoras, ese xénero aí co libro, para que cada un decida. E logo, bueno, o de Vicente Luis Mora tamén é unha maravilla en cuanto a reflexión e numerosas actividades e propostas de lecturas, construir lectores. Nada que decir de Suso de Toro, que é unha reflexión maravillosa e moi amplia, non só da lectura, sino do mundo material do libro, incluído pois, propostas para rapaces, para literatura juvenil, e o de Fórcola, de La vida con libros, que é unha reflexión e un percorrido un pouco pola historia da lectura tamén moi interesante. Bueno, isto é simplemente un pincho, un petisco. A bibliografía é inmensa e vale a pena buscar, porque sempre se atopan cousas interesantes. Deste xeito, queremos facer real o sentido múltiple da lectura, recoller na axenda a reflexión dun tempo no que tecemos unha escolma de libros informativos e de ficción, cos que sucamos ou navegamos un mar de mundos posibles que nos permiten elixir, é dicir, ter criterio. Estes eran os 4 sentidos daquel verbo latino que hoxe comprendemos como unha suma de aprendizaxes imprescindibles. E, bueno, nesta, que non sei se ahora se pode ver, a páxina da biblioteca, resume un pouquiño, bueno, temos un apartado exclusivamente para a hora de ler, e aí pois vamos recollendo o que se vai facendo, polo tanto non estará completa ata o final de curso, non? Aquí incluímos as experiencias do tempo de lectura, que vos acabo de expoñer, o calendario, etc. Aquí o tempo de reflexión, onde aparecerán despois as referencias dos propios estudantes, e, bueno, aquí recomendacións, que hai un enlace no que se poden ir ampliando todos que vamos facendo. E, bueno, como remato, creo que en tempo e forma, pois digo que, como aclaraba ao comezo, esta é unha proposta que se está botando a andar, polo tanto, agardamos que camiñe e que camiñe ben,
pero se non fora así, como xa nos pasou máis veces, e nos pasará moitas na vida, a min polo menos, pois haberá que volver aquí o próximo curso con outra, reunirse novamente, chegar a acordos, continuar tecendo e, por suposto, pois deixarse ler. Moi ben. Estaba o de gracias aí, pero... Moi ben. Ahora, Montserrat Padrón Saco, como dixen antes, do CID da Farixa, vai facer unha proposta da hora de ler na FP básica. É profesora de orientación laboral. Bueno, cando vamos a aproveitar ben o tempo. Veña. Vale. Ui. Aí Moi está. ben. Bueno, pois moitas gracias a todos por estar aquí, a Asesoría de Bibliotecas por invitarme. Entón, eu veño a comentarvos como foi a nosa experiencia implantando a hora de ler nun centro integrado de formación profesional. Entón, que eso xa é un reto en sí mismo, porque claro, que é un centro integrado de formación profesional? Non temos profesores de lingua galega, de lingua castelá, o profesor de educación plástica, que tan necesarios son para vertebrar as actividades do centro, botámoslos moitos de menos. O noso profesorado é eminentemente técnico, os nosos alumnos son, a maior parte deles, maiores de idade, os únicos menores que temos son os da FP básica e algúns nos ciclos medios. Están tan solo 2 anos no centro, co cual o arraigo é pouco, e, ademais, moitos deles non teñen pensado continuar os estudios, senón que veñen veñen pensando en conseguir unha formación para insertarse no mundo laboral, o cual se traduce en que hai pouco arraigo ou pouca participación nas actividades do centro. Iso era o que veíamos. E, ademais, o segundo reto que tiñamos é que o meu centro levaba, eu creo, casi 20 anos sendo centro integrado. O primeiro que fixeron cando cambiaron a centro integrado foi quitarlle un bo anaco á biblioteca. Durante un tempo hubo un profesor que sí que a seguiu levando, pero xubilouse e a nosa biblioteca levaba moitos anos sin actividade. Tiñamos libros, sí, pero eran libros que non interesaban a ninguén, antiguos, que non eran pertinentes para o noso alumnado, nin para o profesorado. E, ademais, o espacio, como podedes ver, tampouco animaba a entrar nel. As mesas, había 4 mesas así grandes que facían un cuadrado, atornilladas ao chan, e os ordenadores eran tan antiguos que non soportaban Windows. Entón, tiñan Ubuntu. Nin o profesorado, nin un alumnado se manexaban moi ben nel. Consecuencia, ninguén iba á biblioteca. Vale. Entón, a mí veía o que facían as bibliotecas de outros centros e morría de envexa. Entón, decidín nese ano, no 2023-2024, asumir a coordinación, pero non tiña nin idea. Non sabía nada de que era eso unha biblioteca, porque son profesora técnica, toda a vida en centros técnicos, nunca experimentara o que era unha biblioteca, unha boa biblioteca nun centro escolar. Entón, tampouco tiña un equipo de biblioteca anterior que me pudiera guiar. Entón, que fixen? Pois pedir axuda. Recoñecer que non sabemos. Primeiro, pedir axuda dos compañeiros, porque isto da biblioteca solo non se pode, necesitas un bo equipo. Liei a uns cuantos compañeiros que me acompañaron, e despois contactei con a asesoría da biblioteca da zona de Ourense, que axudoume moitísimo, e despois fun visitar os compañeiros e as compañeiras, pois fun ver bibliotecas da miña zona que parecíame que facían as cousas moi ben, como, por exemplo, a biblioteca de Celanova ou de Tribes, pero, claro, eran centros de secundaria que eu veía as cousas que facíades e morría de envexa, pero non as veía realistas para o meu centro. Entón, despois decidín visitar os centros integrados da miña contorna, e a verdad que foi unha cousa maravillosa, axudaronme moitísimo, e vin que tamén que sí que podíamos facer cousas. Non iguales as vosas, adaptadas, pero sí que se podía facer. Despois, o segundo paso foi formarme. Eu e os meus compañeiros de biblioteca, eu creo que nese ano fixe todos os anos necesarios para o sexenio. Xa non necesito formarme máis. Ali aprendín moitísimo.
E tamén, unha vez que xa sabíamos un pouquiño, empezamos os primeiros pasos de renovar a biblioteca. Non tiñamos diñeiro, cando cheguei a biblioteca non tiña nin presupuesto. Pero bueno, deronme cuartos, iba pedindo e iba mendando. Para cambiar o mobiliario e os ordenadores non había, pero polo menos cambiamos a unidade de disco e pudemos poñer Windows. E xa se podía manexar nos ordenadores. E despois o que fixemos foi dotar a biblioteca de actividade. Entón, o primeiro foi o expurgo, quedaron os rapaces encantados levando moitos libros para casa e o profesorado tamén. Aproveitando o expurgo fixemos un obradoiro de facer arte cos libros que resultou maravilloso. Hai que botar man, diñeiro non tiñamos, pero tiñamos, por exemplo, temos a sorte de contar no noso claustro con Marcos Viso, que é un ilustrador e un pintor maravilloso, que nos deu un obradoiro de ilustración que quedaron os alumnos encantados. Fixemos un club de lectura, encontros con autores, e como non tiñamos cuartos, pois o de facer rede e pedir axuda aos compañeiros, aí me vedes coa coordinadora da biblioteca do IES Otero Pedrallo de Ourense, que axudoume moitísimo, e o primeiro libro que léramos no club de lectura foi Rewind, de Juan Tallón, que despois veu ao centro, ela foi a que nos prestou amablemente os exemplares. Tamén empezamos con actividades de extensión cultural que eran pertinentes para os nosos alumnos. Pois, por exemplo, veu un señor particular a falarnos sobre os hórreos e a relación dos hórreos e o cereal, que interesoulles, foi moi satisfactoria, por exemplo, para os alumnos dos ciclos de construcción. E introducimos, compramos cousas novas, por exemplo, os xogos. Na biblioteca non había un solo xogo. Mercamos moitos xogos e despois, para que os rapaces os coñeceran e se animaran a usalos, fixemos obradoiros. Os profesores voluntarios facíamos nos recreos e dicía, quen quere xogar ao Catán? Entón, ti explicáballes ao rapaz como se xogaba ao Catán e despois iba a xogar ao Catán. Senón, ninguén pasaba por a biblioteca e ninguén pedía os xogos. Entón, que pasou? Pois pasamos de ter un almacén a ter unha biblioteca. A ter unha biblioteca na que a xente vía. Empezaron a vir os alumnado e o profesorado. E mellorou a convivencia do centro. Non é que tiveramos moitos problemas de convivencia, o sea, de comportamento, pero si o que pasaba no noso centro é que os alumnos do ciclo da rama de turismo só coñecen os alumnos de turismo. Os alumnos da rama de construcción só se falan cos da rama de construcción. E pasaban 2 anos ali sin ver a ninguén máis entrar en ningún sitio. Con estas actividades que estaban abertas a todo o mundo, o que pasou foi que coñecíanse e interactuaban, e iso mellorou moitísimo a vida no centro. Non todo foi un camino de rosas, houbo resistencia. No noso centro si houbo resistencia porque somos de CP. Entón, empezou a actividade, a veces xiscábamos un anaquiño das clases, os alumnos salían e faltaban a clases para facer algo, algunha parte do profesor decía que nun centro de FP a biblioteca non ten sentido. Aquí temos que estudiar cousas profesionais, non? Como dicía aquí o noso compañeiro, ler non fora imprescindible para poder formarnos como persoas e como profesionais. Como tiñamos o apoio 100% do equipo directivo, pois podemos seguir adiante, nos animamos, pedimos o plan B, e dentro do plan B xa incluímos a programación da hora de ler. Por que metimos eso xa ali? De onde saliu a idea? Pois mirade, das formacións. Eu non sabía o que era a hora de ler, nin o que eran os libros de lectura fácil. Descubrimos ese primeiro ano mío na coordinación da biblioteca, que fun as xornadas de biblioteca e as xornadas de clubs de lectura. Non sei en cal deles foi, pero descubrí, apasionoume o que me contaban os compañeros que facían e dixen, eso podémoslo levar ao noso. E tamén estes 2 documentos que me recomendara a asesora de formación, co primeiro deles, que están aí linkados, podedes acceder a eles, fixemos a avaliación do noso punto inicial e cos indicadores xa te iba indicando que podías facer. E o segundo é moi útil porque é un recopilatorio de boas prácticas que se fan noutros centros que che dan bastantes ideas. E despois, con respecto a esa oposición que había en parte do profesorado, como estaba aprobado no plan B, e o claustro e o Consello Escolar, ou o Consello Social, mellor dito, pois xa o aprobaran, pois tiñamos que leválo adiante. Entón, subímonos arriba, eu e o seu equipo dixemos, veña, vamos a implantar a hora de ler na FP base que tamén no ciclo en medio.
e xa me baixaron os humos e dixeron na Montserrat. Vai, pouquiño a pouco, empezamos coa FP básica e cos primeiros cursos. E a verdade é que casi foi mellor. E os compañeros me miraban raro e decían, Montserrat, tú estás segura do que vas facer? Porque os alumnos da FP básica son como son. Traen unhas mochilas tremendas, non? Teñen problemas personais, familiares, non están motivados para o estudio e moito menos para ler. Moitos deles son inmigrantes, non coñecen nin o idioma, nin o galego, nin o castelán. E hai moitos problemas de comportamento e disciplina. Pero dixe, eu creo que sí, e que o van a aproveitar. Entón, o que fixemos foi adaptalo á nosa realidade. Sí que copiamos o de facer a hora rotatoria, para que non me cortaran os compañeiros, porque lle quitábamos a hora de estudios profesionais para ler, entón íbamos rotando. E despois decidimos facelo na biblioteca. Polo mesmo, as aulas do centro de FP, os pupitres dos alumnos tamén están atornillados ao chan con un ordenador que non fomenta o espírito de lectura. Ademais, quen o facía? Os meus compañeiros, claro, decían, Montserrat, es que eu de electrónica sei moito, pero eu de mediación lectora non teño nin idea. Entón, como non se sentían seguros, decidimos, ímolo facer na biblioteca e vai vir o profesor que lle toca nesa hora e vai estar tamén a coordinadora da biblioteca. Entón, fixémolo nos meus ocos, o primeiro ano, nos ocos que eu tiña horario na biblioteca. Como sabía a xente cando era? Se publicaba nos tabuleiros, na FP básica teñen un tablón mensual onde está posto cando toca a hora de ler e cando teñen os exámenes, entregar traballos, etc. E despois, como facíamos? Decidimos facer lectura en voz alta e compartida. E por que en voz alta e non silenciosa? Porque, polas características do alumnado. Pensamos, bueno, non van traer o material, porque non o traen ni para as clases. Non veñen nin con bolígrafos exames. Se o facemos silencioso van a estar facendo que leen e non van a estar lendo. E, ademais, vamos ter problemas de convivencia. E, ademais, lectura compartida. O profesor e o coordinador da biblioteca estábamos ali lendo con eles. E, ademais, queríamos que aquelo fora un lugar de confianza, un lugar onde se sentiran seguros. Non se forzaba a ler. Empezábamos a lectura en voz alta e se alguén non se sentía cómodo, saltábamolos, sin darlle maior importancia. E nunca nos pasou máis de 3 rondas. Na terceira ronda, o alumno se decía, profe, podo ler yo agora? E leían. E, ademais, non perdían nada, porque se non estaban eles lendo, polo menos estaban facendo o audiolibro, porque os compañeiros si estaban lendo, e eles o están entendendo. Unha cousa que creo que funcionou moi ben e que foi moi importante foi a reflexión sobre o lido. Ao acabar cada capítulo, non era un examen de se entendiches o que limos ou non, eran preguntas como ti que crees que pasou aquí, como te sentirías ti, que houberas feito ti, que crees que podería pasar, e aquelo parecía un consultorio psicolóxico. Eu creo que foi o que máis agradecían. Saliron grandes reflexións e grandes aprendizaxes de aquí. Tipos de libros, bueno, xa leímos de todo, pero polo que empezamos foi por os libros de lectura fácil. Como facemos a selección de lecturas? Ao ser lectura guiada, en principio, pois, elixíalo a coordinación de biblioteca ou o profesorado en conxunto, tendo en conta as preferencias do alumnado. No terceiro trimestre probamos coa lectura silenciosa e aí sí que eran eles mesmos os que elexían. Ventaxas da lectura fácil. Ven que son capaces. Resultoulles, eu creo que empezar con eso é fundamental. Que pasa? Os que xa leen, ven, o mellor é pouco motivador, pero eu creo que co de reflexións estaban enganchados igual, vale? Porque cada capítulo facíamos as reflexións. O problema da lectura fácil tamén é que o catálogo é un pouquiño limitado, non moi motivador. Eu recomendo como primeiro o de este que estaba aquí, A idade da ira, de Nando López, que además o adaptou o propio autor, e como está ambientado nun instituto en feitos reais e tal, pois estos son outros libros que limos de lectura fácil. E a parte da hora de ler en sí, de leer, estos son tamén levou a outras actividades de extensión, conexas, non? Aquí vemos a un alumno da FP básica
voluntariamente lendo en voz alta e deixándose gravar para o blog da biblioteca o día que celebramos o día da lectura en voz alta. Ou aquí na outra esquina vemos esta alumna da FP Básica que ademais ten unha discapacidade participando nun obradoiro que se fixo pola día de Poesía Escurecida e marchou contentísima para a súa casa co poema que ela fixera. E ademais é que como fan a hora de ler na biblioteca, pois isto se traduxo en que coñeceran perfectamente os recursos, que os sentiran como un lugar seguro. 3 alumnos da básica estaban no voluntariado da biblioteca, se anotaron o club de lectura fácil e non só tamén o club de lectura ordinario, algún deles. Un deles se meteu no equipo de diversidade. Que pasou? Aquí o que máis me gusta foi este ano fixemos a enquisa os alumnos do ano pasado sobre se lles gustou ou non lles gustou a hora de ler e o resultado foi maravilloso. Vamos, estábamos todos os profesores emocionados. A todos lles gustou participar, un 4,4 sobre 5, teñen unha satisfacción moi alta e gustalle máis ler na biblioteca que na aula. Todos se sentiron cómodos. Eu creo que a facer da hora de ler un lugar seguro, creo que conseguimos plenamente. Queren que continúe a actividade? Todos menos un dixeron que sí. E despois, isto chamounos moita atención. Como preferides ler, en voz alta ou en lectura silenciosa? Todos, porque a maioría prefiren a lectura, siguen preferindo a lectura en voz alta. En canto aos libros que máis lle gustaron, pois vemos que o cómic e a lectura fácil. Pedimoslle propostas de melloras que querían e chamounos moito a atención que prefiren que lle deixemos a hora sempre no mesmo sitio. Din que ten módulos nos que teñen 8 horas co mesmo profesor e que, por favor, fixéramos a hora de ler na hora con ese profesor. Que lles gusta ler? Pois, bueno, un pouquillo de todo. Hai variedade de temas da xuventude, deporte, saúde mental. Despois pedimoslle destas actividades conexas que lles gustaría. E isto a mí deume moita satisfacción, porque creo que foron 4 ou 5 deles, pediron ir a ler os nenos dos 2 centros de primaria infantil que temos ao lado. O sea, hemos pasado nunhos alumnos que non se sentían cómodos, que non confiaban nas súas capacidades lectoras e que agora se atreven a irle a lerle a outros. Vale? Melloras para este ano? Pois hemos ampliado a hora de ler para os 2 cursos, a primeros e a segundos. Incrementamos a lectura silenciosa, sobre todo nos segundos cursos, aunque dixen que lle gusta máis ler en voz alta. Van levar as primeiras mochilas viaxeiras en Navidades para a lectura conxunta coas familias e tamén vamos a facer unhas aulas, unhas recomendacións de aula itinerantes que van a facer os propios alumnos e lles van a recomendar os compañeiros da aula contigua. E, por suposto, imos escoitar a súa voz e imos levar a ler aos nenos dos centros de primaria. Mereceu a pena, indudablemente. Todo isto que está na diapositiva conseguiuse, aumenta a inclusión, respeto, ninguén se reía do compañeiro por ler mal, porque saben que despois lle toca a él. Vale, tuvemos que chamar a atención un par de veces, pero enseguida reconduceron. Este mismo ano, en primeiro, que temos un primeiro complicadísimo, que non se puido empezar a hora de ler hasta novembro, un alumno que está sempre expulsado e que durme na clase, na hora de leer, leía e estaba entretenido. Bueno, eu creo que outra cousa que se consigue é que pasen de sentir que a lectura era un castigo a ver que é un premio, que é unha lectura de placer e que, ademais, os fai libres, porque lles permite seguir avanzando como persoas, formarse e chegar a ser grandes profesionales. Os animo a que o implantedes, que vai funcionar moi ben. Bueno, moitas grazas.